Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de venres, día 6 do mes de febreiro de 2026. Hoxe na radio e na televisión de Cerceda imos a falarlles de novo do que haberá esta fin de semana. Hoxe venres hai un contacontos e despois mañán e pasado mañán hai teatro para adultos e teatro familiar. Deso falaremos. Como tamén este próximo luns abre o plazo para unha nova excursión que vai a ser a Ribadeo de un só día. Falaremos do Antroido, falaremos do DNI, aínda quedan plazas para renovar o DNI este luns que ven, tamén hai plazas para o partido de baloncesto e falaremos da renovación da cuberta do Colexio Cruce, que será a partir do mes de abril, falaremos do novo centro de transformación en Pedamúa, falaremos da laconada que haberá en Queixas, organizado pola Comisión, así como tamén do deslinde no Xalo, con Carral, e o servicio de agua para esa zona. Escoitaremos o alcalde falándonos delo. En Croba sigue como zona tampón da Polilla da Pataca, falaremos do programa de promoción da saúde que pasa a ser os mércores e de que a Xunta activou xa máis de 80 millóns que estarán destinados a proxectos de reindustrialización en As Pontes e en Cerceda. Por último, nos deportes, pois falaremos de os partidos desta fin de semana, de mañán, sábado e do domingo dos nosos equipos e o tempo, as previsións e que seguiremos para fin de semana con tempo revolto, con chuvias e vento. Comezamos a crónica falándolles de contacontos e de teatros. Que nos sigan no informativo do mediodía de hoxe venres e están a tempo si queren a ir cos máis pequenos da casa a ver un contacontos que será na Biblioteca Municipal de Cerceda a partir das 5:30. A viaxe de Nano con Raquel Queizás hoxe venres día 6 a partir das 5:30 na Biblioteca Municipal de Cerceda con entrada gratuita para os máis pequenos da casa. E mañán sábado día 7, no Auditorio Municipal de Cerceda, ás 8 da tarde, a compañía de teatro Código Azul presenta a súa obra Tolóptica para público adulto. Tolóptica é unha obra na que se preguntan se hai algo máis importante que a familia, cos amigos e co amor, e chegan á conclusión de que é o traballo. Tolóptica explora a percepción contemporánea de que o traballo é un elemento central na sociedade e que pode chegar a deformar o noso concepto de identidade e de realidade. Esta obra é gratuita, mañán sábado a partir das 8 no Auditorio Municipal de Cerceda. E pasado mañán domingo, día 8, ás 12 do mediodía, hai teatro familiar. En concreto, a obra é Palabras Perdidas, da compañía Inventi Teatro. Palabras Perdidas é un espectáculo de teatro versátil no que se fai unha proposta para animar a falar galego dun xeito divertido, dinámico e moderno e que se pon en valor o idioma, os ditos e as historias de Galicia. Eso será este domingo ás 12 no Auditorio Municipal de Cerceda para todos os públicos. Este próximo luns abre o plazo para anotarse a excursión a Ribadeo. O Concello de Cerceda, a través da Concellalía de Benestar, organiza unha excursión dun só día que vai a ser a Ribadeo. Será o sábado 28 deste mes de febreiro, último día deste mes de febreiro. Xa poden anotarse a partir deste luns que ven na terceira planta da Casa do Concello a partir das 9 da mañán. Tamén poden facelo a través dun formulario en internet. Poden anotarse, lembren, na terceira planta do Concello a partir das 9 da mañán e a esa mesma hora tamén a través dun formulario que atoparán en internet, na web do Concello www.cerceda.org. O precio é de 30 euros. Incluye autobús, xantar e visita guiada. Se teñen algunha dúbida tamén poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais o 981 68 60 68. En canto ao Antroido, que xa queda apenas 2 semanas para que chegue, pois falamos de que o Concello de Cerceda organiza, como ven facendo nos últimos anos, a festa de Antroido infantil e xuvenil o martes 17, martes de Antroido, festa infantil e xuvenil no pabellón municipal de Cerceda a partir das 4 da tarde e ata as 8. Como é habitual, haberá todo tipo de hinchables, atraccións para os presentes e tamén chocolatada para todos.
Eso por unha parte, pero tamén a Comisión ou a Asociación Cultural Lucerna volve a organizar o Antroido Veciñal de Cerceda, que vai a ser xa coa saída do Choqueiro o sábado 14 de febreiro e finalmente a festa definitiva será o sábado 21 de febreiro de 5 da tarde en adiante no campo da Feira de Cerceda. A temática será Cerceda Fashion Week by Zaraeosa. Contan coa colaboración dos veciños e comerciantes de Cerceda e tamén o propio Concello de Cerceda. Mais adiante, a Comisión de Festas de Meirama organiza o seu Antroido en Meirama. Será o sábado 7 de marzo unha festa de Antroido a partir das 6 da tarde no campo da Festa de Meirama. Haberá degustación gratuita de filloas e orellas coa lectura do testamento. Ás 8 da tarde, concurso de disfraces con premios en metálico para o mellor disfraz, tanto para adulto como infantil, e a partir das 9, DJ Javi Eiroa. Haberá carpa e calefacción. Colaboran os veciños e comerciantes de Meirama e o propio Concello de Cerceda. Cambiando totalmente de tema, decirlles que este luns que ven se pode renovar o DNI en Cerceda. Aínda queda algunha praza para renovar o DNI en Cerceda, teñen que pedir cita, hora, nas dependencias da Policía Local, na planta baixa do Concello. O luns día 9 é cando se fai este trámite, renovar o DNI. A próxima visita será o 14 de abril, cando veñan a Policía Nacional para facer ese trámite de novo a Cerceda. En canto ao partido de baloncesto, decirlles que aínda quedan tamén prazas libres. Será o venres 20 deste mes de febreiro, donde o Concello de Cerceda, en colaboración co Básquet Coruña, invita a xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes, ambos na segunda categoría do baloncesto nacional e que están xogando por recuperar voltar á Liga ACB. Será ás 9:15 no Coliseo da Coruña. A inscripción está aberta, as plazas son limitadas, pero aínda quedan prazas. É gratuito. Deben inscribirse nun enlace web que atoparán na web do Concello ou nas súas redes sociais. Tamén coñecíamos esta semana que a Xunta de Galicia comunicoulle ao Concello de Cerceda que as obras de renovación da cuberta do centro escolar O Cruce comenzarán na primeira quincena do mes de abril e invirte nelo máis de €500.000. A Xunta recibiu as ofertas de 8 empresas para executar esta obra de cambio da cuberta no Colexio Cruce de Cerceda. O obxectivo da intervención é a de que se cambie a parte das cubertas que aínda non foron renovadas, en total 2.135 metros cadrados, que, ao igual que se fixo coas partes nas que xa se actuou, se vai a emplear panel sándwich de 30 milímetros de espesor colocado sobre unha subestructura metálica de pórticos e correas apoiadas sobre o forxado existente, con illamento baixo cuberta de poliestileno. Ademais, se vai a modificar algunhas das cubertas pasando a ser de 2 augas, aínda que respetando en calquera caso a pendiente existente. Apuntan dende a Xunta e se colocan a sí mismo, se van a colocar tamén canalóns e baixantes novas. Mais tema, falamos agora de a Comisión de Festas de Queixas, que organiza unha laconada en Queixas, que vai a ser a primeira laconada veciñal de Queixas, será o vindeiro 28 de febreiro, ás 2 da tarde no campo da Festa da Veleira. Previamente haberá sesión vermú a 1 e despois, a partir das 8, baile co dúo Reflejos. O menú a base de cocido, viño, auga, refrescos, café e chupitos. Os tickets xa están dispoñibles, xa están á venta no Bar Pallas, no Bar da Estación, no Bar Morriña ou na cervexería O Parque. Están hasta o 22 de febreiro se poden retirar os tickets. Precios para adultos de €35 e para a rapazada de €15. Haberá carpa climatizada. Falamos agora do deslinde no Xalo con Carral e do servicio de agua a esa zona. O Concello aprobou no último pleno unha nova comisión para o deslinde co Concello de Carral, na zona do Xalo, e que tamén traballa no suministro de agua nesa zona que tan problemática está sendo nos últimos anos, a través dun convenio coa empresa Coventina Renovables que vai a realizar a central hidroeléctrica reversible no lago e que xa está en anteproxecto. Ademais, o alcalde de Cerceda tamén falou sobre usos inmediatos que vai haber no lago. Pero imos escoitar precisamente o que nos decía Juan Manuel Rodríguez sobre estes temas, tanto falar do deslinde no Xalo
como a traída de agua ao Xalo e do lago das Encrobas. Nós estamos facendo un traballo de liderado moi importante para establecer as mellores condicións para o Xalo, tanto a nivel urbanístico, co deslinde, que se leva unha comisión de deslinde previsiblemente ao pleno deste xoves, que agardamos aprobar. Veuse facendo un traballo nese sentido tamén de organizar a disposición doutros concellos da mellor maneira posible, ese deslinde que vai permitir pois, seguir dando pasos en camiño da regularización urbanística, pero para iso é moi importante tamén ter o servizo da auga. E ese servizo da auga temos xa, ao respecto del, un anteproxecto de Coventina Renovables para darlle traslado dende a lagoa superior da central hidroeléctrica á zona do Xalo, á zona da balsa do Xalo. Reunirémonos, obviamente, ao respecto disto ca comunidade, porque precisamente son eles os que teñen que solicitar a autorización de augas de Galicia, que isto é unha cuestión que vai moi reglada. A auga é absolutamente apta para o consumo humano, de feito, o propio lago das Encrobas estaba orientado tamén a servir como reservorio para a zona do embalse de Cecebre, e o que vamos a intentar é, no marco doutras responsabilidades sociais que se poidan derivar da central hidroeléctrica, porque hai que recordalo, isto é un inicio, do que está por vir. Agardo que colaboren connosco en moitas máis cousas, a parte desta medida que estamos falando, de 50.000 euros que xa aportaron ao Concello, de plans de formación, dun mínimo de emprego que se poida derivar das propias obras e do propio mantemento e execución dese proxecto, no caso de sair adiante, pero tamén na zona do lago das Encrobas, obviamente, terán que seguir insistindo nesa responsabilidade social que faga que, lóxicamente, teñan espazo para facer o seu negocio, pero tamén para desenvolver cuestións de interés público que poidan redundar en interese dos veciños e das veciñas todas. Por lo tanto, se autoriza, se segue o seu camiño, que iso é algo que fará sempre que vai cumplindo coa legislación que hai vixente en materia urbanística e en materia medioambiental, que son de competencia autonómica, seguiremos insistindo nese camiño. Aí tamén decir que a nosa idea é, durante o ano 2026, poder xa impulsar eventos tanto de remo como de piragüismo, ou polo menos dunha das dúas modalidades, no lago das Encrobas, para seguir fortalecendo, igual que no seu día se fixo cos inicios da navegación e concursos de navegación, ese papel que o lago, sen dúbida, de cara ao horizonte do noso concello, incluso da área, ten que fomentar. Non abandonamos as Encrobas porque, segundo comunica a Consellería de Medio Ambiente, no Diario Oficial de Galicia, na súa actualización de zonas demarcadas pola polilla guatemalteca da Pataca, que a parroquia de Encrobas vai a seguir sendo zona tampón na polilla da Pataca. Eso que supón? Pois que de momento aínda non pasaron eses 2 anos que teñen que pasar sin que houvese presencia da polilla e, polo tanto, teñen que seguir sendo zona tampón. Eso implica que deben de comunicar. Poden seguir plantando pataca sin problema na parroquia de Encrobas, pero deben de comunicalo á Xunta de Galicia, a parcelas onde se planta e a cantidade. Ese trámite poden facelo directamente co Concello de Cerceda nas oficinas de Medio Ambiente, na terceira planta da Casa Consistorial. Falamos agora do programa de promoción da saúde que o Concello de Cerceda, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, organiza e que xa comenzou o mes pasado, e que hai un cambio. Vai a ser agora todos os mércores polas mañáns, a partir das 11 no viveiro de empresas de Cerceda ata o mes de xuño. Estaba previsto que foran os xoves, cambiouse para os mércores ata o mes de xuño. Unhas clases, unhas xornadas teórico-prácticas sobre actividade física, alimentación saudable, hixiene do sono e benestar emocional. Se alguén quere inscribirse, é gratuito e pode facelo a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda, na terceira planta da Casa Consistorial, chamando 981 68 60 68, ou se queren tamén a través directamente do teléfono 881 98 15 53. E como vimos tamén anunciando estes días, a Xunta de Galicia activa máis de 100 millóns de euros como inversión con fondos da Unión Europea para as axudas á transición xusta
para a reindustrialización e emprego nas zonas afectadas polos peches das centrais de As Pontes e de Cerceda. Foron publicadas o pasado venres no Diario Oficial de Galicia e se presentaron en As Pontes. Decirlle que estas axudas chegan tamén, ademais dos concellos de Cerceda e As Pontes, chegan ás comarcas ao redor, tanto de Ferrolterra como de Ordes, así como os concellos de Laracha e de Carral, limítrofes con Cerceda. No seu día, este reparte dos fondos que distribuye a Xunta polo peche das centrais térmicas iban a chegar a todos os concellos da provincia, algo que dende Cerceda e As Pontes veían como unha injustiza. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, con elo chegou a ter accións concretas para protexer a legitimidade e solicitou paralización cautelar destas axudas. E despois dun tempo reclamando, agora chegou a xusticia e, deste xeito, si se benefician os concellos de Cerceda e As Pontes con 40 millóns de euros consignados polo IGAPE. E agora falámoslles das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos, porque na xornada de hoxe remata o plazo para matricularse, hoxe último día para matricularse para a obtención do examen da ESO para maiores de 18 anos, aqueles que vayan ao examen do 27 de marzo. Os que vayan para o examen do 5 de xuño teñen de plazo aínda do 7 ou 17 de abril. Poden solicitar, para facer estas solicitudes poden facelo no Instituto Eduardo Pondal da Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago. De todos os xeitos, se queren que lle axude a elo, a tramitalo ou máis información, poden facelo na Oficina de Promoción e Emprego do Concello de Cerceda, que dirixe Belén Viqueira. Está na primeira planta do Concello, ou poden chamar por teléfono 981 68 50 01. En canto aos deportes, pois xa sabemos o calendario deportivo para mañán e pasado mañán dos nosos equipos. Para esta fin de semana, onde temos ademais dous derbis en diferentes categorías. Na primeira categoría, Galicia, o Queixas xoga na casa contra o San Lorenzo. O Queixas, que vende empatarlle o líder a domicilio, agora recibe na casa o San Lorenzo de Verdillo. O partido é o domingo, pasado mañán, ás 6:30 da tarde no campo de Santa Cruz de Montao. Son Queixas que pretende acadar 3 puntos que o alonxen dos postos de abaixo. Na terceira categoría, Galicia, hai un derbi entre o San Martiño e o Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. San Martiño, na mitade da clasificación, contra un Atlético Cercedense loitando polo ascenso na parte alta da clasificación. E o equipo do Rodís xoga na casa contra o Carral B. Rodís, Carral B, o partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo das Tinajas en Engrobas. No fútbol femenino, o Atlético Cercedense, que ven de vencer a fin de semana na casa e xa quedar líder en solitario, xoga en Ordes. Órdenes B, Atlético Cercedense, o domingo a 1 da tarde no campo de Vista Alegre en Ordes. Nos juveniles do Atlético Cercedense xogan no antigo campo de Leima mañán sábado. Monelos, Atlético Cercedense Juvenil, mañán sábado ás 4 da tarde no antigo campo de Leima. Os cadetes xogan en Oza Cesuras. Oza Cesures, Atlético Cercedense Cadete, o domingo ás 11:15 no campo do Loureiro, un Atlético Cercedense Cadete que vai líder en solitario. Os infantil xogan en Curtis. Curtis B, Atlético Cercedense Infantil, o domingo ás 10 da mañán no campo novo de Curtis. Os alevíns, o equipo A, xoga fora da casa. Atlético San Pedro, Atlético Cercedense Alevín A, mañán sábado ás 12:15 en Iñás. O equipo B descansa, non hai xornada, e os benxamíns A xogan en Arteixo. Arteixo B, Atlético Cercedense Benxamín A, mañán sábado ás 6 da tarde en Arteixo, no campo do Ponte dos Brozos. E o Atlético Cercedense B Benxamín descansa, non hai xornada, e os prebenxamíns xogan no campo da Torre. Montañeros, Atlético Cercedense Prebenxamín. Xogan o domingo ás 12:30 no campo da Torre número 5.
No fútbol veterano, na segunda división, hai outro derbi entre o San Martiño de veteranos e o Cerceda. Xogan mañán sábado ás 4 da tarde no campo de Pontepedra en Cabaleiros. San Martiño, líder intratable na clasificación contra o Cerceda, que pecha a clasificación. En a segunda B de veteranos, o equipo do Rodís recibe na casa o Cervera. Rodís-Cervera, o partido é o domingo, ás 10 da mañán no campo de Santa Cruz de Montaus. Sorte a todos eles. O tempo para mañán sábado e para domingo, para fin de semana, non se agardan cambios na situación meteorolóxica. Para mañán sábado teremos influencia de baixas presións en réximen de ventos do sur. Así mañán agardamos de novo ceos parcialmente cubertos con chubascos probables en calquera punto de Galicia. Serán máis frecuentes e intensos canto máis preto do Atlántico. A cota de neve comenzará ao redor dos 900 metros e irá en progresivo ascenso. En canto ás temperaturas, non experimentarán cambios significativos e os ventos soparán moderado do suroeste con intervalos de fortes pola mañán, especialmente no litoral. Pois así rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris, na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.